Biomasa Forestal é unha empresa dedicada á produción e distribución de biocombustibles sólidos, principalmente pellets e estelas de madeira, aínda que tamén producimos pellets para a cama de animais. O produto principal é o pellet para usos térmicos, calefacción e auga quente, que vendemos a granel ou ensacado en bolsas. O proceso productivo conta cas seguintes fases: descortezado do tronco da árbore, astillado, moenda en verde, secado, moenda en seco, pelletizado e, finalmente, ensacado ou expedición a granel. A nosa fábrica, situada en As Pontes, é unha das máis grandes de España. Contamos con unha capacidade de produción de 70.000 toneladas de pellets. Ademais, somos a empresa con maior número de certificacións de calidade e sustentabilidade no panorama nacional. Empregamos exclusivamente madeira procedente de bosques xestionados de forma sostible, e isto está acreditado polos organismos das certificacións PEF e FSC. Tamén contamos con certificacións de calidade como son ENplus e DINplus A1, que garantizan tanto a propia calidade do produto como a súa eficiencia e impacto ambiental. Sen embargo, a produción do pellet enfróntase a un reto clave: a súa estacionalidade. O principal emprego do pellet é a calefacción, polo que a demanda varía moito ao longo de ano, xerando períodos de baixa actividade nos meses máis cálidos que afectan a continuidade da produción e a habilidade económica da nosa planta. O obxectivo deste reto é desenvolver un novo produto innovador que, por un lado, conte cunha demanda constante ao longo do ano, que teña un valor engadido ao dos combustibles que son para queimar. Enfocarnos nun perfil de cliente obxectivo e tratar de solucionar un problema ou necesidade de dito cliente. E, por outro lado, é moi importante que tratemos de aproveitar o equipamento da planta facendo os mínimos cambios posibles e desta forma obter unha solución eficiente e sinxela. En resumo, buscamos crear novos produtos a partir de recursos que xa están disponibles e intentando conseguir que sexan rendibles durante todo o ano. Se crees que pode responder a este desafío, convidamos-te a participar e a propoñer novas solucións que sexan viables e marquen a diferenza. Anímate a ser parte desta transformación.